Gracias, presidenta. Pues tremendo o de esta iniciativa de hoxe, señor Balseiro, tremendo que despois de incumprir absolutamente todo comprometido coa sanidade da costa lucense sexan quenes de traer isto hoxe aquí. Señor Balseiro, en 2009 o señor Feijó anunciaba xa esa ampliación despois das autonómicas. Fai seis anos, e agora, despois de seis anos, traen unha iniciativa pedindo que se faga a ampliación. Pois mire, señor Voceiro, o seu alcalde do seu concello, deste concello, puso en 2011 a disposición xa os terreos para a ampliación. En 2011, que fixeron vostedes nestes últimos 4 anos? Digo yo eu, en 2012 voltar a anunciar ampliación. En 2013 anunciar o plan director sin ampliación. En 2014 voltar a anunciar o plan director pero sin ampliación. 6 anos de promesas, 6 anos, señor Balseiro. E hoxe pretenden que votemos unha iniciativa que di continuar co proxecto e coas actuacións. Continuar o qué? Se non fixeron nada o todo agora. Bueno, sí, a verdade é que sí fixeron algo, e foi precisamente recortar en servizos e en persoal. Prometeronlles vostedes, as profesionais e os profesionais, que a área integrada non ia supor ningún recorte de servizos. E mentiron, mentironlles. Por iso dimitiu o director do hospital e a directora de enfermería. E por iso, xa o ano pasado, a maioría, 12 das profesionais do centro, denunciaron que os recortes de servizos que las temían xa se tiñan producido coa área integrada. Que o centro perdeu autonomía, que non teñen capacidade prácticamente de facer nada de maneira independiente, que a dependencia de Lugo implica un montón de trámites burocráticos que dificultan mesmo o mantemento do centro, da aparataxe e dos aparellos informáticos. Prometeron máis servizos e melloras e foi todo ao revés. Os pacientes agora teñen que desplazarse incluso ata 200 km para facerse unha colonoscopia ou para unha intervención cirúrxica que antes se facía no centro, como poden ser as cataratas. Pero a onde os levan? Non os levan a outro hospital público, non. Os levan a unha clínica privada. E traen isto aquí. Ainda son capaces de traer isto aquí. Despois de dedicarse a recortar persoal e servizos, como a xente estaba soliviantada, pois anunciaron vostedes esa creación do servizo de ADO, eso sí, sin dotalo do persoal suficiente, señor Balseiro, a metade da plantilla necesaria, ou en oncomatoloxía, nunha saliña, ali no fondo do hospital, e sen medios. Mentres pechaban 15 camas e as resonancias magnéticas se siguen facendo nun camión, señor Balseiro, igual que en Vigo, que por certo xa lle chaman o camión da Panorama. Un camión que ademais comparte coa área de Lugo e que cada vez, como sabe vostede, ten máis frecuencia pois, da súa presencia no Hospital da Costa. E, polo tanto, a lista de espera da resonancia no Hospital da Costa multiplicouse pois, bastante dende que eliminaron esa frecuencia. Estiven alí en suyo co compañeiro Ramón Vázquez e, como vostede sabe, en visita oficial, pero tamén estivemos cos traballadores e traballadoras. ¿Sabe vostede o que nos dixeron? Dixéronnos, pedíronnos que denunciásemos que as mostras de anatomía patolóxica levaban 3 ou 4 meses acumulándose nun armario. Daquela había xa 1.500 mostras sen analizar, que por si vostede non o sabe, son necesarias para diagnosticar algunhas enfermidades graves como pode ser cancro. Señor Balseiro, que nos queren dicir? Non nos teñen nada que dicir con iso. Como poden traer vostedes esta iniciativa hoxe aquí? Preocúpense por iso. Polo tanto, presentamos unha emenda que pide que o Goberno aclare eses atrasos que se están a producir en anatomía patolóxica, dennos os datos e dennos o motivo deses atrasos, que se amplíen eses plantéis de anatomía patolóxica, que doten ADO de persoal suficiente, que non sexa un anuncio, que doten anatomía patolóxica, que revisen e revirtan eses servizos, ese recurte de servizos, que doten dunha resonancia magnética de persoal e que amplíen o hospital, pero ademais con orzamento suficiente. Non fixeron nada vostedes en 6, en 7 anos e pretenden deixar de vostedes o goberno que veña as obras e o gasto que hai que realizar. Pois, señor Balseiro, como dixo vostede antes, teñen vostede hoxe a oportunidade de rectificar e comprometerse. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla. Grupo Socialista, señor Valalonso.